Ola, chamome Lara e hoxe vou falar dun libro chamado Rego. Vale, a historia trata sobre un neno que gustalle moito pintar e facer grafitis. Vale, pois, un día normal pillarono facendo grafitis e os policías pois, levaron arrestado. E bueno, pois resulta que como consecuencia dos seus actos pois mandaronlle facer traballos comunitarios e deixar de facer grafitis. E bueno, pois eso foi o que fixo. E como non quería seguir facendo os traballos comunitarios, pois ideou un plan ca súa amiga que pertenecía ao seu grupo, porque ela tamén tiña un problema con súa nai que non quería marchar para o seu país, pois idearon un plan para marchar e non ter que facer os traballos comunitarios e outro marchar para o seu país. E bueno, pois nada, marcharon, escaparon e bueno, pois ao final atraparon aos dous. Un tuvo máis penitencia, tuvo que seguir facendo os traballos comunitarios e outro tuvo que marchar para o seu país. E bueno, hai moito que contar deste libro, pero non vos lo podo contar porque senón non vos ledes. E bueno, eso, que a mí gustoume moito o libro, a verdad, ten aí o vocabulario así un pouco dificilillo, pero bueno, se prestas atención ao ler, enténdelo perfectamente. E eso, a min gustoume moito, ten bastantes páginas, pero ainda así vale a pena lelo. O sea, a min gustoume moito a historia. Ainda apareceu aí de drogas, este tipo de cousas así, entonces, pues, gustoume bastante. E bueno, hai moitísimas cousas deste libro que non contei, pero que ten aí moito chisme, moito entusiasmo. Entonces, a mí gustame moito. A parte hai festas, cousas aí de por medio, mortes, e cousas así que non están mal. O sea que eu leeríamo.